Bueno, moi boas tardes. Este é un pequeno acto simbólico que facemos sempre un poquinho de adianto sobre o noso gran día, sobre o 25 de xullo. Mañán entregaremos as medallas de Galicia e o Partido Popular o que quere mandar unha mensaxe de que seguimos vivindo na Galicia de todos e que no futuro ten que seguir sendo a Galicia de todos. Frente aos que queren festexar o noso día, o día de todos os galegos e galegas, excluindo unha parte, pensando que solo eles teñen o dereito a falar en nome de Galicia, nos queremos reivindicar que todo o mundo cabe nesta gran terra, todo o mundo pode sentirse orgulloso das moitísimas cousas que temos boas e todo o mundo pode contribuir a seguir engrandecéndoas. Estamos, efectivamente, nunha terra moi vinculada ao Otero Pedrallo, moi vinculada a unha parte de Galicia tan importante como é Ourense, o noso interior. Outros anos celebramos este pequeno acto noutros lugares de Galicia e todos valen para decir o mesmo. Valen para decir que esa Galicia que coñeceu, por exemplo, Otero Pedrallo, que tiña moitas cousas boas que seguimos mantendo, esa identidade, esa maneira de ser, ese orgullo de ser galegos, esa maneira de estar no mundo, ao mesmo tempo foise modernizando e cambiando moitas cousas para ben. A Galicia que converseu na economía, a Galicia que os exporta a todo o mundo, a Galicia que é punteira en moitas tecnoloxías, que atrae investimentos, que ten unha sanidade punteira tamén en moitísimas sectores, en oncoloxía, imos ser a primeira comunidade autónoma con centro de protonterapia, seguimos líderes en vacinación, seguimos a cabeza en moitísimos índices, atendendo aos nosos dependentes, non deixando a ninguén atrás. Esa Galicia ten que seguir medrando, e isto é unha tarefa de todos, non é só dunha parte, ninguén está máis obrigado que outros. Todos somos responsables de seguir que faga medrando, que siga medrando sempre dentro do esforzo colectivo. E, polo tanto, todas as entes que nos van a visitar o ano que ven, o noso gran ano, o ano 27, van poder ver como esta Galicia moderna sigue enraizada nas tradicións, sigue orgullosa de todo o que temos e sigue mirando hacia adiante. Por lo tanto, sigamos traballando, hai moitísimas cousas que celebrar, moitísimas cousas que mellorar tamén. Todo ten capacidade de mellora, todo é susceptible de ir hacia adiante e esa é a nosa tarefa e está ben que nos reunamos un poquinho antes do noso gran día para celebralo dende o partido que máis se parece a Galicia, que a máis xente representa e que quere englobar a todos, os que están de acordo co que defendemos e os que non. Todos somos Galicia. Para nós non hai ninguén que se teña que quedar fora.